Como é? Fase 1 ou fase 1? Hoxe toda Galicia entra na fase 1 da desescalada. Ou na fase 1? A ver, podería ser dos dous xeitos. Se nos referimos ao número da fase, dirémolo en masculino. Por exemplo, estamos na fase número 1, pola conta. Se nos referimos só á fase, concordará e será en feminino. Estamos na fase 1. Tamén poderíamos dicir que estamos na primeira fase, claro, e cando cheguemos á seguinte fase, pois pasará o mesmo. A fase número 2 ou a fase 2, ou a segunda fase. Pero atención, tamén poderíamos omitir a palabra número, así que tamén sería correcto dicir na fase 1 podemos movernos dentro da provincia. O que nunca poderíamos dicir sería estamos na fase número 1. E sempre hai que ser coherentes. Se estás falando da fase 1, deberías dicir fase 2 tamén, e non fase 1 e fase 2. Dígocho eu!